2014, 7 mulleres morreron a mans de homes en solamente 4 días, sin contar as prostitutas que son agredidas porque o Partido Popular non considera agresión a prostitutas como agresión machista. Si ETA matara a persoas no número que os homes matan a mulleres por violencia machista, habería medidas de seguridade sin importar a crisis, pero mientras morren mulleres por violencia machista, parece que aquí no estamos dispuestos a poner ningún euro. As axudas á independencia económica fundamental para que as mulleres podan salir do círculo da violencia e abandonar e marchar da casa do maltratador requiere unha seguridade económica, pois as axudas á independencia económica deixan fora 7 mulleres de cada 10. Só 3 mulleres son capaces de recibir ou chegan a recibir esa axuda económica. No Plan Estratégico de Igualdade de Oportunidades do Estado se dedica 700 millóns de euros a contra a violencia machista para, pero unha das medidas é que para busca de emprego na rede de empresas por unha sociedade libre de violencia machista, e as empresas son Alcampo, Citroën, Corte Inglés, Carrefour, é dicir, empresas con represión sindical, salarios de miseria, horarios incompatibles con conciliación laboral e familiar, que tamén son evidentemente medidas de agresión e de violencia de xénero. Pero tamén é importantísimo por onde se deberían empezar, que é pola educación. No ensino é fundamental a educación para que poder acabar con esta lacra, e o Partido Popular se elimina a educación para a cidadanía e segrega na educación por xéneros. Sin embargo, un dos ámbitos onde se necesita máis formación e sensibilización. O máis do 20% dos adolescentes do Estado manifestan algún tipo de xustificación á violencia machista. O 16% dos mozos di que é correcto pegarlle a alguén que te ofende. O 11% din que as agresións machistas se producen dentro da casa e, polo tanto, é un asunto familiar. O 12% dos adolescentes considera que é correcto amenazar os demais para que sepan que o manda. O 11,52% cree que os homes non deben chorar. O 4% cree xustificado que un hombre agreda a unha muller ou a unha moza cando ela decide deixalo. O 6% cree que as mulleres agredidas polo seu marido é porque fixeron algo para provocarlo. E o 9% dos mozos e o 5% das mozas cree que... Gracias, señora Martínez. Resposta...